Ciclistas de todas as idades tomaron as rúas de Lugo no Día da Bicicleta, unha iniciativa do Concello de Lugo para fomentar o deporte, pero tamén unha aposta pola bicicleta como medio de transporte. Apostar por unha mobilidade distinta, por un modelo de cidade que implique outro uso de transporte, utilizar e vincular a bicicleta como uso de transporte, non só como feito deportivo, e polo tanto creo que este Día da Bicicleta axuda e contribuye a elo. Encher a cidade de ciclistas era o obxectivo e quedou cumprido neste evento que ten a colaboración de La Voz de Galicia. Como todos os anos, e creo que van 24, tratamos de que un día as bicicletas tomen a cidade, compartan calle, compartan rúa, os pequenos, os pais, os abuelos, as familias, e se convirta nunha festa da bicicleta. E, bueno, conseguímolo outra vez, o día axudounos e houve un montón de xente. O percorrido de 6,5 km discorreu polo centro da cidade. Por la Ronda de la Muralla, por Ramón Cedeiro, Calle Villalba Comezou e rematou na Praza Maior, onde se fixo un sorteo e demostrou que os lucenses están en forma. Algúns participantes apostan pola bici por motivos de saúde. Bueno, non son moi deportista, pero é bonito ir todos en familia, cas bicicletas, e, bueno, potenciar un pouco a vida saudable. Outros na defensa do medio ambiente. Ben, máis que nada por eles, para que se vayan concienciando que andar en bici, facer algo de deporte, e, bueno, e cuidar o medio ambiente, claro. A maioría participaron en familia. con miña nai, con meu pai, con miña irmá, con meu tío, cuns amigos do gimnasio. A experiencia resultou satisfactoria. Divertido. Eu creo que está ben, porque todo o que sea fomentar o deporte, a bicicleta entre a poboación, é perfecto. De gente quizás veamos más gente este año que el año pasado. Quizás haya más gente este año, no sé el tiempo o lo que es, pero hay más gente este año. Yo noto más niños, veo más gente. E todos reclamaron respecto polos ciclistas. Reivindicar un pouco o noso espacio nas vías urbanas. Un pouco o carril bici e tamén que a xente entenda a necesidade dese carril a 30 para os usuarios. Non andar mezclado ao redor dos coches porque cos nenos non se pode andar. A cidade reúne as condicións porque é unha cidade moi chá. 2.000 persoas pedaleando polas rúas de Lugo demostran a afición e as posibilidades que ofrece a bicicleta como medio de locomoción. Ciclistas hai, bicicletas tamén, e ganas de usar a bicicleta tamén. Temos unha cidade que ademais se presta a elo e, polo tanto, é que tamén, desde a administración, é un pouco que pretendemos motivar e incentivar ese uso, non?